Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a miña sección matinal vai ir dedicada a un dos poetas para min máis entrañable do grupo cultural Nós, a xente do redor. Entrañable non só pola calidade da súa poesía, sino polo cariño que sempre el e a súa compañeira me expresaron desde que os teño o gran placer de coñecelos dentro deste magnífico grupo. Vou ler un texto que el chama Miña Querida. E vos entenderedes, ca lectura del, entenderedes a quen se refere. Miña querida, mentres escribo estas palabras, estou pensando en ti e nos momentos que compartimos xuntos. Aínda que a distancia nos separa, quero que saibas que sempre estás nos meus pensamentos. Mágoa que che extraño a túa risa, a túa voz, a túa presenza. Extraño a forma en que os teus ollos se iluminan cando falas das cousas que amas. A forma en que o teu sorriso pode iluminar incluso o día máis gris. Quérote moito. Quero que saibas que o meu cariño por ti non diminuíu coa distancia, senón todo o contrario. Cada día que pasa, decátome de canto significas para min. Aínda que non podo estar á túa beira neste momento, quero que teñas presente que estás no meu corazón. E a pesar de que a distancia pode ser grande, o meu amor por ti é aínda maior. Agardo con ansia o día en que poidamos estar xuntos de novo. Ata entón, por favor, lembra que sempre estarás nos meus pensamentos. Gracias, Pablo Cid. Eres realmente un amigo. Tamén hoxe quero poñer voz, coa dificultad que eso supón para min, a unha poetisa portuguesa que é unha emprendedora cultural impresionante, que é a directora, a que nos guiou ao resto dos escritores que formamos parte da 10ª colectánea portuguesa española, ou galega, mellor dito. Nos guiou na ruta que xunto con Avelino nos foron marcando para a edición dese magnífico libro que concluíu sendo a 10ª colectánea. Nesta ocasión vou ler un poema de Grasa Foles Amiguiño que se titula Pasan os días tal depresa. Non sei se sou eu que teño presa e arranxo tanto para facer. Se é que o tempo que me fogue sen eu aperceber. Faso contas ao tempo que terei para vivir, porque gardo no meu pensamento moito do que aínda quero escrever. Comecei por contar a miña vida, do nascemento ao casamento. Ficou a maior historia por contar, que quero registrar antes que a morte me veña a visitar, mesmo sin eu a querer. Xa longas páxinas escribí
e moitas máis vou escrever. Foi difícil encontrar un título para o novo libro. Xa le dei varios nomes, mais varias veces os mudei. Penso que finalmente xa un bon título encontrei. Nada poso asegurar, porque non sei cuántas veces ata que ao final da historia ela aínda poderá mudar. Será unha obra moito especial. Falará de amor, de saber aceitar, da arte de educar, do don de perdoar. Prosa e poesía andará o da maus dadas, do principio ao fin, sempre entrelazadas. Gracias, Grasa. Eres absolutamente genial. Gracias.